Sabemos adaptarnos con humildade e con traballo a todo tipo de circunstancias e coñecemos ben o que significa ser emigrante. E debe ser por iso, polo que somos un dos povos máis hospitalarios do mundo, como así o recoñece o Codex Clandestinos, cando fala do Camiño de Santiago, un camiño de peregrinación, por certo, herdeiro doutros máis antigos e que nos converte en mente e centro de Europa e do mundo, a pesares de situarnos nun finisterre xeográfico. Mimar este camiño polo que é e polo que significa, máis aló das crenzas íntimas de cada quen, debe ser un dos obxectivos de calquer galego, pero sempre coa visión amplia de que este camiño articula espiritualmente Europa e, en certo modo, o mundo inteiro.